punto 6 da orden do día, proposta da alcaldía sobre a asignación de dedicacións exclusivas e parciais. Simplemente pasamos, como ben dicía antes, primeiro, aprobar o seguinte réxime de dedicación, retribucións de dedicación dos membros da corporación. Primeiro, cargos a desempeñar en réxime de dedicación exclusiva. Se desempeñarán en réxime de dedicación exclusiva, en réxime de xornada completo, os seguintes cargos da corporación en retribucións que se indican. Primeiro, a alcaldía con as retribucións brutas anuais de 13.602,46 euros a percibir en 14 pagas. A concelleira delegada de Urbanismo, Vivienda, Infraestructura e Medio Ambiente con as retribucións brutas anuais de 21.770 euros con 40 céntimos a percibir en 14 pagas. Cargos a desempeñar en réxime de dedicación parcial. Non se propoñen dedicacións parciales e dedicacións a favor dos membros da corporación. Esa é a proposta do punto 6 da orden do día. Intervencións? Intentarei ser breve, ainda que probablemente non é posible. Xa lles dixen antes, repito agora, que non é cabalo de batalla, nin o será nunca para o BNG as retribucións dunha persoa, de dúas persoas, de tres persoas, mentras sexan moderadas e cando exerza o seu traballo en condicións. As remuneracións, as retribucións son o resultado do traballo de cada un e, polo tanto, non se deben cuestionar. Quen cuestiona as retribucións está cuestionando a validez do traballo de cada un. Cando alguén contrata a un oficial en unha empresa que pagan 1.500 euros, oficial de albanero, en outra empresa que pagan 900, simplemente na empresa dos 900 están despreciando a ese oficial albanero. Simplemente iso. E iso mesmo é o que está ocorrendo neste concello con esta proposta. Teñen vostedes un alcalde que desprecia simplemente o seu traballo. E desprecia tamén como despreciou o noso traballo. Desprecia o seu traballo e desprecia o noso traballo. Como desprecia o funcionamento municipal. Esta é a primeira mostra, disfrazada de demagoxia, pero se teñen ocasión terán máis mostras ao longo do tempo. Despreciará o traballo dos funcionarios, despreciará o traballo dos traballadores municipais, porque simplemente les parecerá que están cobrando demasiado pouco. E o primeiro a quen lo aplica é os seus concelleiros. Non é o mesmo. Naturalmente queda moi divertido, moi moañés, que cando o alcalde de Cangas incrementa en 6.000 euros as súas retribucións, cando o alcalde de Baiona pon en 57.000 euros as súas retribucións, cando a alcaldesa de Mos incrementa nun 30% as súas retribucións de hai 6 meses, queda moi simpático que veña o alcalde de Moaña e recorte as súas retribucións a metade das que eu tiña. A metade das que eu tiña. Eu cobrei, e debo aclaralo, están aí concelleiros que poden dicilo, durante 3 anos aproximadamente, 1.750 euros cada mes netos, despois retencións de IRPF e Seguridade Social, se pagaron a parte, evidentemente, e acabei cobrando 1.485 euros cada mes. 1.485 euros cada mes. Haberá a quen lle pareza regular moito ou pouco. Haberá quen o aplauda ou quen lle dea a risa. Pero neste concello, un administrativo cobra máis que ese salario. Os administrativos que vai dirixir a Concelleira de Urbanismo cobran bastante máis que ese salario. E o alcalde vai cobrar menos, con todo o respeto ao traballo que fai cada un, con todo o respeto ao traballo que fai cada un,
vai cobrar menos que unha media xornada deses traballadores. Vai cobrar menos do que pode ser un peón ou do que pode ser unha limpadora. Con todo o respeto ao traballo desas persoas. Pode facer o que queira, que dicir, nós aí non nos imos meter. Pode cobrar 770 euros, pode cobrar 1.300 euros, pode cobrar 1.485, e podría cobrar 1.700 ou 1.800 que se quixera, que non yo íamos reprochar. Pero sí o que lle ímos reprochar, primeiro, é o desprecio que sempre manifestou para o traballo destes concelleiros e que agora acaba de aplicarlle os seus concelleiros, e, polo tanto, o desprecio ao funcionamento desta corporación, que traslada, ademais, aos vecinos. E apláudeno aqueles que pensan que, efectivamente, este é un concello de vagos e de maleantes. E iso que o faga... para quen está no uso da palabra. Iso que o faga moderadamente, quen está na oposición moderadamente, pode ter un pase. Que o faga quen ten a máxima representación institucional desta corporación e deste concello é moi grave. Probablemente os seus compañeiros de partido, que algúns se pasan, naturalmente non que cobran, outros non, eu neso non entro, e será moi simpático o que vostede cobra. Simplemente lle direi, non é o que se cobra, é o que se rende. Vostede pode cobrar 770 euros, pero se en 3 semanas só conseguir para este concello 2 camións de asfalto en frío que están tirados detrás do cementerio, e eses 2 camións de asfalto en frío valen 500 euros, vostede a este concello debe 200 e pico euros, que non os ganou, vale? E sirva como exemplo para o futuro. Non é o que vostede cobre, o que lle van reclamar os veciños, e máis nós, é o que vostede renda. O que vostede traballe e o que vostede consiga para este concello. E me dirán, efectivamente, o que vostede cobra. Neste momento, os veciños, moitos veciños de Maña, outros aplauden, teñen dereito. Pensa, ui, un goberno tan barato non pode ser bo. Moi barato non pode ser bo. Ten usted que demostrarlle o contrario, que a máis de ser baratos son vos, ata agora non o conseguiron. Teñen tempo, poden conseguirlo aí. En segundo lugar pensarán, claro, leva 6 anos cobrando 8.500 euros da Xunta cada mes, xuntou 500.000 euros, e como ademais sabemos que é aforrador, porque si, iso si é certo, ten de sobra para botarse 1 ano, 2 meses, 3 meses, 4 meses. E hai outro sector que di, pero como o alcalde pode vivir con 770 euros ao mes? Como pode vivir con 770 euros ao mes co que ten? E co que ten que defender? Pois, se do concello non o saca, terá que roubar. Pode seguir. Esas son as versións que hai. Espero que retire o da palabra de roubar. Non o dixen. Aclare, señor secretario. Espero que retire esa expresión. Eu simplemente espero que retire esa expresión, porque ya aclaro unha cousa, permítame que yo interrompa. Espero que retire esa expresión, porque eu ainda me sinto afortunado con 700 euros, porque a maioría do pueblo de Moaña cobra apenas 426 euros e non compañeiro aí ao seu lado, que os próximos 4 anos non van a traballar. Entón, aclare usted, que ainda sale hoxe na prensa un compañeiro seu que non se vai a incorporar ao traballo nos próximos 4 anos. Aclare isto.
pode ser, incluso como alcalde, representando a dignidade institucional, ata se vai poñer agresivo e vai acabar insultando. Non retiro nada, simplemente porque, aclaro, eu non o creo. Simplemente creo unha cousa, esta sí que non a vou retirar, que é vostede un tozudo, e que en chuspe para arriba acaba caíndolle na cara. Iso é o que creo eu. E aparte de ser un tozudo, de chuspir para arriba, de caerlle na cara, de quedar preso das súas palabras e despois non saber como desamarrarse das palabras que o amarraron, despois ten que dar estas salidas para adiante, que acabará pagando de outra maneira, non cumpre coa súa palabra. Faro de Vigo, Faro de Vigo, Faro de Vigo, Faro de Vigo dos xoves, Faro de Vigo dos xoves, 28 de maio de 2011. Foi outro día, Podría ser. Foi outro día, está aí fresco aí. Fervenza asegura, e xa antes o dixo na campaña, este foi o compromiso electoral do agora alcalde e do Partido Popular na campaña. Non se olviden, non foi o que está facendo. É isto que di agora. Fervenza asegura que o primeiro que hará como alcalde será reducir a la mitad el sueldo que cobra Millán, 1.478 euros netos, como prueba de que seríamos un gobierno austero, sin dedicaciones exclusivas, no como ahora con 5 sueldos. El líder popular señala que ninguno de sus concejales cobraría una dedicación. El alcalde tendría que hacer el trabajo de los demás. ¿Dicho o no lo dicho? Dicho, ¿sabéis? Porque antes en campaña saiu noutro periódico, no Atlántico, nese caso, dixo isto mesmo, e dixo que ademais o que cobrasen, se cobraban, que o repartirían entre eles. Isto dixo, por favor que conste. Como consta na acta da sesión extraordinaria celebrada o 5 de xullo de 2007, parecida a esta, despois de dirixirnos un discurso parecido ao de agora, porque niso hai que recoñecer que é constante, di, na cuestión da Comisión de Urbanismo, neste departamento temos un arquitecto, 2 aparelladores, un inspector de obras. A Concellería de Urbanismo non parece que precise de unha dedicación exclusiva. O Concello de Moaña sae perxudicado. Imos votar en contra deste regulamento por iso. A Concellería de Urbanismo ten neste momento o mesmo persoal que tiña no ano 2007. Pero agora sí necesita unha delegada de urbanismo e de medio ambiente que teña un salario. El debería dicir que non, porque foi o que dixo hai 4 anos. Eu digo, concelleira, que sí. E podo dicirlle...